Bueno, boas tardes a todos e a todas, benvidos e benvidas a esta segunda xornada da terceira Semana de Educación. Hoxe temos con nós a unha persoa, Alba Alonso Feijóo, que nos acompaña e vos vou a ler un pouco a súa biografía, pero é importante escoitala a ela, non? Alba é doutora en Filoloxía Inglesa pola Universidade de Vigo, declárase namorada da educación, campo no que comezou a traballar hai 20 anos, e actualmente está centrada nun proxecto que se chama Real Kids, que é unha proposta que defende unha infancia libre onde os estereotipos de xénero non teñan cabida. Por este proxecto foi gañadora do certame de charlas motivacionais Transmito Lugo Xisto da Universidade de Santiago de Compostela. En setembro de 2015 foi tamén poñente no TEDx de Galicia e compartiu a súa filosofía de Real Kids. Alba define a infancia do século XXI como unha infancia sumersida nun mundo rosa-azul moi estereotipado. Ante a realidade propón pequenos pasos baseados simplemente en tarefas sinxelas como ser consciente da realidade, pero para iso hai que pararse e reflexionar. Pois nada, espero que todos disfrutemos tanto como a onte e benvidos e benvidas e deixovos con Alba. Moitas grazas por estar aquí, Alba, realmente un placer. Gracias a ti. Gracias. Hoxe estou aquí e quero comenzar facendo unha declaración moi persoal, un poquinho de vergoña, porque a verdade é que non, que nunca dixen, non yo teño dito ao meu marido, non yo dixen os meus amigos, as miñas amigas, os meus colegas, entón estou un pouco nerviosa, non sei, pero bueno, hoxe creo que é o día, así que nada, lanzo veña. Hoxe, 20 de febreiro do 2018, eu, Alba Alonso Feijóo, vou sair do armario. Bueno, xa está. Xa o dixen, non? Xa quedaste como máis relaxada, quitaste un peso encima, non sei, non era para tanto. Por que me mirades así? Que non penses que son... A ver, que pasa? Que só están os homosexuais aí metidos no armario? Que están aí todos xuntiños? Que digo, porque que teñen algo que esconder? Ou máis ben, mudemos a pregunta. Os heterosexuais non temos nada que esconder? E para responder a esta pregunta vou contar unha anécdota. Non é unha anécdota miña, non é unha anécdota personal, sino que é unha anécdota de Michael Kimmel, que é un sociólogo, unha das fontes principais da miña tese doutoral. A miña tese tratou sobre masculinidades na literatura infantil inglesa en unha perspectiva de xénero, todo ese título tan longo. Entón, este señor, para min, pois eso, foi unha das miñas fontes principais e contaba que na época na que el se graduou, bueno, pois, había como moitísimo fervor e se falaba moito sobre feminismo e sobre igualdade de xénero, pero non había, pois como hoxe en día non había seminarios, non había cursos. Entón, un día decidiron xuntarse un grupo de 11 mulleres e máis Michael Kimmel, é unha anécdota que conta el, moi graciosa. Entón, deciden xuntarse pois unha vez o mes, unha vez a semana, para ler un pouquiño sobre feminismo, sobre igualdade e falar deso. En unha desas xuntanzas estaban, pois eso, as 11 mulleres e máis Michael Kimmel, e di unha muller de raza blanca, di: todas as mulleres senten a mesma opresión, ou sentemos a mesma opresión, non? Todas as mulleres atópanse baixo o mesmo patriarcado e debería existir certa solidaridade entre elas e certo hermanamento. De repente, unha muller de raza negra levántase e di: perdona, creo que estás confundida. E vouche explicar por qué. Ti, cando te levantas pola mañá e te miras ao espello, que é o que ves? E di a muller de raza blanca: eu vexo unha muller. E responde a muller de raza negra: precisamente eu, cando me levanto polas mañás e me miro ao espello, o que vexo é unha muller de raza negra. Por que? Porque para ti a raza é invisible. E deso se tratan os privilexios. Os privilexios son invisibles para aqueles que os teñen. De acordo? Eu creo que, bueno, a maioría da xente que estamos aquí, probablemente a maioría, xa ven que non todo o mundo, pero a maioría non ten que pensar na súa raza, non ten que pensar na súa identidade de xénero, non ten que pensar na súa orientación sexual pola mañana. Pero hai moita xente que sí, de acordo? Esa xente é a que ten, digamos, que son máis propensos a sufrir, sobre todo en respecto ao mundo de xénero, bullying de xénero.
Pero, bueno, vou explicar que fai unha mestra, porque eu, bueno, despois de todo este rollo que dixeron antes, eu son unha mestra de inglés na escola pública, entón que fai unha mestra falando de bullying de xénero. Pois, cando eu estaba rematando a miña tese, quedei como con, non sei, unha inquedanza, non? Que xa ia rematar, eu quería facer, con todo aquilo que aprendí, quería facer algo, non? Quería transmitirlo a xente, quería contarlo aos demais mestres, quería contarlo aos pais, quería contarlo a todo o mundo. Entón, decidín que tiña que facer algo e comecei pois, cun blog, que é o mellor xeito de compartir ese coñecemento. Hoxe en día, pois, ese blog pois, xa creceu, é un proxecto educativo, digamos, unha páxina web, e eu que vin investigando, non? Sigo lendo, investigando sobre todo este mundo, que a maior parte do bullying estaba relacionado co xénero. Eu tiña que facer algo, de repente era como a miña responsabilidade de decir, o meu proxecto, que é un proxecto coeducativo, non pode acabar con ese bullying de xénero. E tamén impliqueime un pouco pois, en este mundo do acoso escolar do bullying, pois, as veces chámame de, non sei, de coles ou institutos para facer obradoiros, sempre moi prácticos, porque eu penso que sobre todo a adolescencia ten que mollarse, que implicarse. Entón, estaba eu preparando esta charla e comecei a pensar se na miña vida tivera acontecera pasado algún, non sei, algún tipo de acoso escolar que eu vivira ou no meu entorno, alguén. E pensei como era eu máis ou menos os 12 anos, quizás, sí. E penso que era algo como isto, non? Pero sí, algo así. Pois eu tiña os brackets, daquela non lle chamaban brackets, era o aparato, porque non tiña todo o mundo, necesitíamos aparato. Eu tiña ese outro aparato que é así, eu caminaba un poquinho encorvada, a verdade era pois moi alta, non sei, crecí moi de golpe, pero sin embargo, bueno, e as gafas chegaron máis tarde, pero sin embargo non lembro, hoxe sería un blanco, probablemente branco para acoso escolar, non lembro ter pasado ningún episodio, pero sí lembro unha iniciativa moi chula no meu cole. Eu estudiaba nun cole concertado, era un cole de monxas, éramos nenas, daquela non era mixto, e lembro que había unha época que foi moi dura, porque, bueno, pois moitos pais, que naquela época eran os que traballaban, as nenas estaban casi todas na casa, moitos pais perderon o seu traballo, había moitísimo paro. Entón, pois, tiñamos unha preocupación, porque moitas nenas o estaban pasando fame, moitas familias o estaban pasando mal. Entón, un día nos xuntamos e decidimos que queríamos axudar a estas nenas. Atopamos como unha hendidura, un oquiño ali no muro do cole ao subir, e decidimos que se alguén tiña un problema podía escribir o que lle estaba pasando e deixaba como un fío así, unha cousiña, non? Porque aí pasaba todo o mundo para subir o cole. E se alguén collía esa carta, pois respondería e axudaría, podía ser anónimo ou non, a superar, está me mareando un pouco esta muller, non? Non quería parada, pero bueno, a superar ese problema que teña, non? E agora que eu penso, digo, estas iniciativas que agora parten dos mestres, non intentamos, é tan bonito que partan dos mesmos alumnos. O mellor é que non estamos escoitando, o mellor temos que implicar máis o alumnado nestas cousas. Pero, bueno, seguín pensando se eu pasar algo así. Entón, atopei ese momento parecido quizás ao acoso escolar que eu poidera ter sufrido, non? Isto foi no primeiro ano de carreira, aínda non estaba traballando, traballei no segundo. Eu case sempre xoguei o baloncesto en diferentes equipos, aquí estaba xogando, non podía ser considerado acoso escolar porque estaba xogando noutra cidade, non era na miña cidade, só ia entrenar 2 días, logo ia xogar os partidos a fin de semana. E lembro que era unha cousa moi rara, porque eu, pois, non é que sexa fora nunca das populares, pero non son unha persona moi conflictiva, dicir, pois, moveme con diferente xente, non só ter problemas, pero, sin embargo, neste equipo de baloncesto, eu era o bufón, era, non sei por que, se era porque estaba máis gordiña, se era porque era non sei, era rara, non? E sempre as bromas e todo ian contra min. Mesmo, lembro unha vez, nos xogábamos en todo, era un equipo primeira B, xogábamos o todo o norte de Galicia, entón, pois, as fines de semana, autobús, non sei cantas horas, que un día olvidei o meu pixama, entón, estábamos nun hotel, olvidei o meu pixama, e esa noite, pois, dormín, non sei, en ropa interior. Bueno, o día seguinte, o comentario non era Alba olvidou o seu pixama, non, era Alba é unha guarra, a min, bueno, e todas rindose de min, foi tremendo. Entón eu penso, se eso tivese pasado hoxe en día, non? E se fose no cole, que tes que ver as nenas o día seguinte, que tes que escoitar, que as redes sociais, onde pode chegar iso, non? Axúdame a mellor a sentir un poquinho de bastante empatía por eses nenos e nenas que poden estar sufrindo eso hoxe en día. Porque mellor hai no noso pasado algo que nos poda decir ou de alguén
do noso entorno que se foi ese acoso escolar. E mesmo, quizáis, algún de nós foi acosador ou acosadora. Sempre estamos a tempo de contactar con esa persona e dicirle, mira, pues cando éramos pequenos eu fixen isto, de verdade que arrepíntome, porque eu penso que, é dicir, se me atopo agora cas nenas deste equipo, eu non lles teño, paseino moi mal, pero non lles teño pues, nin odio, nin nada, pero gustaríame que me dixeran algo así. Mira, nos metíamos moitísimo contigo e a verdade é que ti non facías nada, non? É un bo exercicio. Que máis os teño que contar? Bueno, pois, imos empezar cas boas novas. Teño unhas boas novas e unhas malas novas. As boas novas do bullying, as mellores novas do bullying, é que estamos no antes. E o antes é o mellor momento para estar respecto ao bullying escolar. É un momento onde podes facer todo, é un momento onde podes previr, onde podes formar a xente, onde podes facer cousas. Queremos estar no antes, pero que estemos no antes non quere dicir que vayamos a estar aquí sempre. Se non traballamos para seguir no antes, pode que estemos no despois, non sei se me entendedes. Coñecedes esta serie, 13 Reasons Why, sería as 13 razóns polas cales, ou 13 razones porque, bueno, creo que está en Netflix ou algo así, bueno, esta serie eu a recomendo, pero non a recomendo a alguén que este pasando un mal momento, a algún adolescente que este pasando un mal momento. Para mí gustoume moito, pero foi angustiosa. Por que? Porque esta serie non é que vai aquí desvelar nada, porque no primeiro capítulo a protagonista sabemos que se suicida, todo isto xa o sabedes, vale? Cada capítulo é unha regresión ao antes, pero o peor é que esa regresión ao antes é sabendo xa o despois, é que non podes facer nada, non? Entón é como unha angustia, porque cada un dos personaxes volve a ese momento, pero non pode facer nada, non? Entón, eu cando miraba esta serie decía, é que estamos no antes, a maioría da xente, afortunadamente moita xente, hai xente que xa non, pero estamos no antes e temos que traballar para seguir aí. Se a mí me dixeran, bueno, despois do que tes lido ti sobre bullying e sobre acoso, cales son as fases, non, así como moi académico, pois eu diría, o antes, o durante, o despois. É que nada máis, que non necesitamos. Temos que permanecer no antes, temos que facer prevención sobre o acoso escolar, logo temos o durante, que é moi importante a detección temprana, ese durante, e logo xa o despois, que o único que pode axudarnos o despois é a quedar no antes. Pero, bueno, medimos un poquinho de teoría, porque tamén é importante, sabe? Eu cando empezo os obradoiros sobre bullying nos coles e nos institutos, pois o que empezamos facendo é definindo que é o bullying, que non é, porque é verdade que os adolescentes teñen como ideas diferentes e ás veces non todas son correctas, de acordo? Entón, que é bullying? Bueno, pois bullying é violencia, é maltrato entre iguais, e dase dentro do entorno escolar. O entorno escolar non quere decir na aula, de feito a maior parte do acoso dase nos pasillos, nos corredoiros, no comedor, nas entradas e nas saídas, no autobús, nas clases extraescolares, eso tamén é bullying, esos son os lugares onde non hai tanta supervisión. Por iso é moi importante, xa fan algúns programas, implicar o alumnado, vale? Porque cando non están os adultos, eles poden axudarnos e contar moitísimo. Que é bullying e que non é bullying? Os expertos, digamos, que se puxeron de acordo respecto a 3 puntos, ¿no? Para decir se algo é bullying ou eso, pois, unha agresión, un conflito, que non quere decir que non sexa grave. É dicir, se alguén empurra e tira outro polas escaleras, pois é moi grave, hai que tomar unhas medidas, é unha agresión. Pero se é puntual, non é bullying. Entón, teríamos que hacer 3 cousas. Intencionalidade, é dicir, querer facer dano. Non é que fixo dano, non, pois non quería, era de broma, non. Isto é quere facer dano hoxe e mañá, sabe que está facendo dano e continúa. A repetición no tempo que dixemos non é algo puntual, son do que algo que ocurre un lunes, un martes, un mércores, todos os días. Se falamos de ciberbullying, que veremos logo moito peor. E hai un desequilibrio de poder. A víctima non pode defenderse. Pode ser un poder físico, que un sexa máis grande que outro, máis forte, pode ser un poder social, un desequilibrio social ou tamén psicolóxico, de acordo? De que a víctima non sexa capaz de defenderse, de sair dai. E como podemos, que diferentes tipos de acoso escolar, bueno, pues se manifiesta, pues pode ser acoso escolar verbal, motes, insultos, amenazas, pode ser físico, non? Empurrones, que sei, patadas, o psicolóxico, que é quizáis o máis difícil ás veces de incluso detectar, non? Pode ser a través da exclusión social, non inventando cumpleanos, non invitando as festas, non querendo participar cando hai unha actividade na clase, ese sería o tipo de acoso, ou acoso sexual, tamén sería o último, pois hai tocamentos ou algo relacionado xa coa orientación sexual.
hai xente que di, bueno, que isto do acoso sexual é outra moda que saiu agora, porque claro, que as redes sociais, e que a tecnoloxía, porque claro, porque os móviles e que os tes nenos... Bueno, o acoso sexual e o bullying existiu dende sempre, vale? Que pasa que antes, digamos que estaba tan permitido, é dicir, na época dos meus pais, había uns nenos aí matándose no recreo, bueno, pues que se fagan homes, ¿no? Que non pasa nada, que crezcan. Se chegabas a tua casa mellor con ollo morado, bueno, pues, lle diches a outro, non, e se non lle diches, pues non. Se existía bullying e era incluso, non sei, fomentado pola sociedade, non? Logo chegou un psicólogo nos anos 70, Olveus, que leva xa 35 anos estudando o acoso escolar, e dixo, bueno, isto é bullying, dase estes 3 puntos, a partir de agora, pues, empezamos a ser máis conscientes e non queremos violencias nas aulas, non queremos violencias cos nosos nenos. E que sería o ciberbullying? Pois é o mesmo que o bullying, pero a través de medios telemáticos, non? A través das redes sociais, co ordenador, ca tablet, co móvil. A diferencia, pois que o bullying e iso dentro do entorno escolar, chegar ao sábado e domingo, están un pouco máis liberados, pero o ciberbullying é 365 días ao ano, 24 horas ao día. Da igual que estes en vacacións, que sea xullo, agosto, Semana Santa, que cambies, que mudes de cidade, de cole, porque é algo que te persigue, non? E ademais, hai como un certo anonimato da persoa que che está a facer ese acoso, porque claro, se a ti alguén te insulta, pois o estás vendo a cara. Pero cando ese acoso é a través dun nickname en Twitter que pon, bueno, ou en Instagram, que están máis eles, non? Que pon Pepito Grillo, pois ti non sabes que está claro que sea unha denuncia se se pode saber, non? A dirección IP do ordenador e onde ven esas mensaxes, pero ao principio está un pouco defendido por ese anonimato. E aquí teríamos, moi un poquinho os números, a inmediatez, non é do venres o luns, sache, cando voles non, o venres mandan unha barbaridade e a ti te chega ao móvil enseguida, non? O medio de difusión, que pode ser, pois esas redes sociais, pode ser de moitísimos medios, o alcance e a viralidade, que un comentario pode volverse viral, un vídeo que poñan de ti enseguida. Formas do ciberbullying, bueno, pues, suplantar a identidade de alguén a través de redes sociais, etiquetar a alguén sen o seu consentimento dunha foto, compartir fotos privadas sen o consentimento dunha persoa, o happy slapping, que lle chaman, no? Que é gravar, cando se están pegando uns, gravar e poñelo en YouTube, web apaleador, esos son uns palabras, no? Que é facer unha web para machacar a alguén, é dicir, que salen máis cousas, é increíble. Eu non quero que os vaides daqui tampouco con, non sei, un odio ás redes sociais ou con odio ao móvil, e voulle quitar o móvil, non? Para nada, porque eu creo que ten moitísimas cousas positivas e sou unha firme defensora das tecnoloxías. Pero si é verdade que non lle podes dar un móvil a un neno ou a un adolescente sen saber que vai facer con él, sen darlle unha serie de normas, e non podes comenzar cas normas aos 15 anos, 14 aos 13, tens que empezar de abaixo, co teu exemplo, que fas ti co móvil, como actúas, cando usas, que comentarios fas, de acordo, temos que empezar dende abaixo. E o bullying de xénero, que é o que eu traballo, sobre todo no meu proxecto educativo, pois é un bullying relacionado co mundo do xénero. Eu, cando investigaba un pouco, non veía exactamente o de bullying de xénero, o bullying en base de xénero, que é un pouco a expresión que utiliceu, sino que o que atopaba era bullying homofóbico. A homofobia era un odio ás persoas homosexuais, pero o bullying de xénero engloba moitísimo máis, de acordo? E para iso teño unha imaxe perfecta, esta dun cómico que se chama Sam Killerman, porque cando pensamos en xénero é como home-muller, femenino e masculino, xa, rematamos, non? Entón, de repente, poñen esta imaxe e di, que hai moitísimas máis cousas, e que temos que romper ese mundo home-muller, rosa ou azul, o dual, o binarismo, identidade de xénero, que é como ti te sentes. O mellor, unha nena nace cun corpo de nena, pero identifícase como un neno, ou un neno identifícase como unha nena, é trans. A expresión de xénero, que eu traballo moito desde Real Kids, como a ti te expresas? máis femenina, máis masculina, máis andróxeno. E que pasa? Que as mulleres non podemos ser máis masculinas? Pois sí, ás veces, cando xogo baloncesto, soy máis masculina. E cando saio de noite, ou hoxe poñemos tacóns, e podo ser máis femenina. Non di nada ni da miña orientación sexual, ni da miña identidade. Son cousas totalmente diferentes. O andróxeno é algo que nos pon como moi incómodos. Non estás falando con alguén, ven ese camarero, estás como, pero que un home, unha muller, que non che poñe unha Coca-Cola. É unha cosa que nos ten obsesionados. E xa vemos cos bebés, non? Vas co bebé, se vai de amarillo, merda, non vai ni de azul ni de rosa.
non sabes nin como, non? Ni que dicir que bonitiña ou, non? E non é polo xénero, senón porque non sabes, de feito hai experimentos que demostran bueno, algúns que están por aí nos libros que fixeron experimentos en que vestiron a bebés nenos en rosa, bebés nenas en azul e, bueno, os adxetivos, os calificativos que utiliza a xente, os nenos que ian de rosa, moi doce, moi bonitiña, tranquila, non? E os de azul, como se move, se machote, esas cousas, non? Es demostra que estamos moi cuadriculados e temos que empezar a romper con isto porque é negativo e que non consigue nada e estamos, ademais, en unha sociedade diversa, en unha sociedade pois, moitísimo máis aberta. E logo o sexo biolóxico, o mesmo disto, pois xa está, pene, vulva, xa se acabou, non? Tampouco, non? Hai un 1% da sociedade, que é bastante xente, que é intersexual, non? Pois ven polos seus cromosomas, polas as gónadas, ou os genitais, é dicir, existe e non hai que obligar a operar certas persoas e non son raras, ningún defecto na natureza, non existe, é dicir, xente que é intersexual, temos que sabela e punto, e aceptala como a ti, como a eu, como a, non? Entón, estas son realidades respecto ao xénero que temos que saber. É a orientación sexual, aquí temos heterosexual, homosexual, como vedes, sempre hai como unha liña, iso quere dicir que hai un continuo, e aí pode haber 1000 cousas, as excepcións, ti podes identificarte como queiras, de feito, este debuxo ten como outras versións onde cada vez aparecen pois máis nomes e máis cousas, non? A orientación sexual pansexual, bisexual, bueno, pois que notas que aprendelas, non? No examen, só que cada un pode ter a orientación sexual que lle pete e que, non? Que se atope ben e que este cómodo e os demás o que temos que facer é simplemente tolerar e respetar. Se hubiera tolerancia, respeto e empatía, non estaremos falando de bullying, eso está claro. E se hubiera tolerancia e respeto e empatía cara a xente pois que non é só cisxénero, porque digamos que os que temos o sexo biolóxico e a nosa identidade de xénero a mesma somos cisxénero, non? Pois non habería o heterosexual, é que non tes que ser só cisxénero, heterosexual hai moito máis, non? Cada un pode ser o que queira. De feito, na India, fai pouco, pois, aceptouse o tercer sexo. Está xa inscrito. Aí creo que teño aí os datos, non sei, 1 millón, unha barbaridade de xente, que algúns son transexuais, outros son intersexuais, e xa agora se aceptaron, porque antes non tiñan nin educación, non tiñan axuda médica, pero agora xa dende o goberno se aceptou este tercer sexo. Eu estaba traballando na miña tese sobre a transexualidade dos nenos trans a infancia, e decía, en España non sei ningún caso, só será nos Estados Unidos, porque a miña tese en lingua inglesa. Pois non hai trans, non hai nenos trans en España, non? Ali estaban xa na tele e tal, e de repente o ano seguinte comenzaron a sair un montón de casos en España. Pois o de sempre, que comenzaron a ver que, bueno, que o sacamos do tabú, e de repente saiu un, e moitos nenos dixeron, pois eso é o que me pasa a min, non? Dixeron os pais, a min pasa o mesmo que a este neno. Agora nos falta quizáis material e nos falta contar máis isto nas escolas dun xeito natural para que precisamente non haxa ese bullying de xénero. Este é sobre unha investigación que fixo a psicobióloga, creo que era Tarnadol, de Tel Aviv. Ela fixo a investigación máis grande sobre o cerebro, non? Por esa idea de o cerebro dos homes e das mulleres, o cerebro masculino e o cerebro femenino. Bueno, ela fixo 1400 resonancias magnéticas do cerebro e viu que a única diferencia entre o cerebro dos homes e das mulleres era o tamaño. Ela o que di é que cada cerebro é un mosaico único da nosa personalidade diversa. Somos todos diversos, somos todos únicos. De feito, a palabra somos únicos eu a utilizo moitísimo para o meu proxecto, porque sempre digo eso dos nenos. Os nenos e as nenas son únicos, cada un é único e hai que respetalos como tal. Non temos aquí só mundos azuis e mundos rosas. Volvemos ao acoso escolar. Estes serían os participantes do acoso escolar. Tenemos os espectadores, a víctima e o agresor. A mí a palabra víctima tampouco me gusta moito, porque eu penso que os agresores tamén son víctimas desta situación de acoso escolar e os espectadores tamén. E logo, dentro dos espectadores, pois tenemos os espectadores, digamos, eu chamo como activos e pasivos, os que participan máis no acoso escolar, os que están ali non din nada, pero tamén están co grupo dos acosadores, e os defensores, que aí son os que temos que conseguir que haxa un maior grupo de defensores a víctima. Porque isto é como dos selfies, se ti te faz un selfie
e ninguén che dá un like, pois deixas de facer selfies, non? Pois é do mesmo, se o agresor está agredindo e non ten un grupo de xente que o apoie, que anima, xa era un momento que irá baixando marcha e deixará de facelo. Sen embargo, se cada vez ve que ten máis, pois vai ser reforzando e di que é guai, non? Eu son guai e continúa o acoso. E os colaboradores pois tamén sentiránse do mesmo xeito. E teño outro que parecido tamén nos fala da víctima, do agresor e do defensor. E temos Olweus, que é o psicólogo que investigou, que deu esa palabra de bullying, non? Leva 35 anos investigando. Pasos para acabar co bullying. Prevención do bullying, ou antes. A detección temprana sería durante, a actuación tamén sería durante, e a posvención sería despois. Temos que quedar onde? No antes, vale? Eso quedou claro. Entón, a prevención dende a familia, unha parentalidade positiva, ser máis tolerantes, ensinarlles pois que o mundo é moitísimo máis diverso, fomentar a empatía, a autoestima, que sobre todo sabemos que son que teñen perfil de acosador, a autoestima, a tolerancia, a autocontrol, a frustración, a situación que teñen que aprender a pasala. Depois de toda a familia é o primer axente socializador. De acordo, estamos aí, a familia e a escola, traballando moito en equipo. Fixadevos, por exemplo, esta revista, que fai esta revista? Pois rirse da xente. É dicir, ao final, que estamos ensinando con programas de televisión ou con determinado tipo de revistas? Pois a rirse dos demais e que eso está guai e que mola. Mola rirse dos demais e dos seus defectos, non? E te chega este meme de lesbianas, jaja, non estaba lendo para como mola e tal, o reenvío a todos os meus amigos, Que estás facendo, non? Ou este de aquí abaixo. Chistes homófobos, que mellor xa non farías se foran racistas, non? Se fora un negro... Non, entón non, porque non son racista. Pero eres homófobo. Non? Que estamos enviando, e logo isto tamén os ven os nosos fillos, os comentarios. Estás no restaurante, estás cenando, ve un camarero que ten un pouco de pluma, ti non tens nin idea se é gay, se é heterosexual, ten pluma, nada máis, amanerado. Mira, que vos pongo, e tal. E xa estás tipo, aceite, perde aceite, as risas, cos cuñados, os nenos ali, e acaban facendo o mesmo chiste logo cos seus amigos, e así empezan as cousas, así empezan as tonterías. É dicir, estamos todos metidos nesto, e tamén podemos todos romper con isto, porque esos pequenos detalliños son os que poden acabar co bullying de xénero. Bueno, como fai pouco entroido, pois apetecía poner isto. Eu tamén traballo moito o dos disfraces, non? Esa idea de que as nenas se poden ir disfrazadas como de personaxes masculinos, femeninos, e as nenas de personaxes femeninos, non? Dixeno ben. Bueno, pois agora, claro, como a aula de feminismo, non sei, a quinta, a sexta, pois as nenas nos empoderamos as mulleres, e a miña nena vai de Batman, ou de Superwoman, ou de... Claro, pero non, o meu neno quere de Superwoman. Ai, xa chirría un pouco, non? Chirría. De Elsa, de Frozen, ainda chirría máis. Por que? Porque o femenino sempre está menos valorado. Sempre, decir que a nena sexa Superman, sexa Batman, sexa tal, como que mola, sube de categoría. Que o neno quera ser Elsa, quera ser baixa de categoría. O femenino está menos valorado. E tenemos que empezar a romper con eso. E dende a escola, bueno, pois a educación emocional, eu creo que estas novas xeracións que están recibindo a educación emocional, eu vexo para a miña filla, van ser maravillosas, porque é tan importante saber xestionar as túas emocións. Esos agresores do acoso escolar xa saberán xestionar as túas emocións, moitos deles, non? A empatía, e logo, bueno, os plans de convivencia que están sendo hoxe en día, que son tan importantes e que están facendo partícipes, fagamos partícipes o alumnado, un plan de convivencia, pero aquí implicados todos, e que imos facer, e como imos traballar. Eu, por exemplo, cos institutos fago design thinking, non sei se sabes o que é, unha ferramenta que se utiliza nas empresas, que ao final acaban pois maquetando, non? Siguen unha serie de pasos e acaban facendo unha maqueta pois para acabar cos estereotipos, unha maqueta para acabar ca violencia de xénero, para que haxa máis conciliación, e ás veces son maquetas que se poden convertir en proxectos no instituto que funcionen. Este é un pequeno documental que é aconsellable para a escola primaria. Chámase o sándwich de Mariana. En este caso, acabamos sentindo empatía pola agresora. Por qué? Porque se un neno é feliz, un neno non agrede, non acosa. Eu teño claro, é dicir, algo pasa detrás. Entón tamén son víctimas, temos que traballar.
Bueno, moitas preguntas que nos temos que facer. Para a secundaria este fantástico, para os adolescentes, non sei se o coñecedes, Nada será igual. A mí encantoume, fixose dende Castellón, é un documental fantástico onde además acousa a unha nena que é transxénero e tamén podemos sacar outra vez ese tema, non? Unha nena que é trans. Está tamén o buscades ou atopades. E agora sacaron unha segunda versión con cortos. Isto moi importante tamén, a alfabetización digital, o que seguimos o que falábamos antes. Necesitamos ter bons cidadanos digitales, é dicir, lles ensinamos a cruzar a calle en verde, non en vermello, a deixarlle o sitio a alguén, pero iso, lles damos o móvil e non lles ensinamos como teñen que comportarse nas redes. Que é verdade que ainda estamos aprendendo nós, pero somos os adultos, e non me falades da brecha digital, non? Que, claro, que son nativos, que de dan, No, a ver, ti eres máis inteligente que os teus fillos. Outra cosa é que non te queras, non queras facer o esforzo. Pero a miña nai ten 77 anos e flipo como manexa o WhatsApp. Flipo cos emojis e todo. Ten 77 anos. A nai da miña amiga, que tamén ten, non sei, 60 e algo, está en Instagram, está non sei que, mándame, veña, Alba, eres super guai, o proxecto. Bueno, a Twitter, tuitea, amazing, me pongo outro día, amazing, pero se non fala inglés. Amazing, oh my god, no sé. E digo, bueno, é dicir, é sempre dende o respeto, é dicir, esta señora non ten ninguén lle dixo como utilizar as redes, ten sentido común e respetuosa, que iso tamén é moi importante, vale? Pero a etiqueta é como saber utilizar, non darlle o móvil xa, veña, que teño que facer cousas, colle un poquinho o móvil, non iso de niñera, non, novas tecnoloxías sí, pero se son sobre todo pequenos con eles, que o que estás facendo, cantas horas estás invertindo, non é calquera cosa. Non vale media hora, non é mesmo media hora de programación que media hora de YouTube /libre. De acordo? Entón, eu estou segura que a pornografía que viron eses nenos de 11 anos, é dicir, a esa idade non teñen esas ideas. Eso é pornografía que veron en internet seguro. Entón, como chegaron a eso? De que xeito? Vale? E se vemos que imos avisar o cole, temos que ter máis comunicación, pais nais co cole. Mira, eu veixo algo raro, ou no cole chamamos. E no cole, de verdad, cada vez que hai algo raro, é que un neno que está supertada, é que sabemos, sempre pasa algo, sempre está pasando algo. Os nenos non se poñen locos de repente, pode ser que lle morreu o perro, o can, o avó, ou calquera outra cousa, pero sempre hai causas, sempre. Temos que escoitar aos nosos nenos. O bully, o matón, o agresor, que non só son nenos. Antes decían que casi todos nas estadísticas eran nenos no bullying, bueno, co ciberbullying, estamos aí, nenos e nenas. Quizás din que os rapaces son máis físico ou non, pero bueno, eso é o de menos. Como podemos saber se o noso fillo ou filla é un matón ou un bully? Pois se de repente vedes que está máis agresivo, que non ten empatía, que hai algunha situación un pouco agresiva e el ponse do lado do agresor, ese tipo de cousas, tamén comentalas no cole, é moi importante. Non pensedes que como sois unha familia guai, a vos nunca vos vai pasar. O meu fillo, a miña filla, xamais, temos unha educación e tal, estas cousas pasan. Entón hai que pensar que o mellor o teu fillo, a túa filla, o meu fillo, a miña filla no futuro poden ser acosadores. De min non depende só de min, pero que eu teña esa información, que fale con eles, que o evite, e se de repente doume de conta de que están nun caso de acoso escolar e os meus fillos son os acosadores, terei que facer algo, non dicir, non, superprotexelos, non, haberá que falar co cole, haberá que falar cos teus fillos, nunca dende unha idea de culpa, porque non, pero xa te vale, na casa nunca fixemos así, nunca fomos desa forma, pero ti de que vas? Non, que está pasando para que ese neno este actuando así? O mesmo que ca víctima, temos que intentar que non se sinta culpable, porque moitas veces sintese culpables. Claro, a min me agreden porque son un neno e gústame vestir de rosa, pois é que é a miña culpa. Non te esa culpa, as víctimas non teñen culpa, temos que transmitirlle esa mensaxe. É verdade que hai un fenómeno que se chama disonancia cognitiva que ten que ver cos conflitos, é dicir, o mellor eles non son capaces de romper esa barrera, non? É como que non queren agredir o neno, saben que está pasando mal, pero non son capaces de sair. Entón, temos que axudarles a sair. Vale, temos que romper o que chaman unha cosa escolar que a lei do silencio. Non hai chivatos, é dicir, borrar esa palabra de non te chives, chivato, intentar non utilizala. Vale, tú eres un héroe, rapaz, se ti contas ao teu profe, se lle contas a túa mestra, que eres un héroe, os teus pais, e vos so de exemplo. Se estades nalgúna situación, ás veces, en que os atopades así,
Exemplo, non? Pois eu outro día, non sei, vi a un que estaba facendo grafiti e que estaba metido no medio da vía do tren. Pois chamei, iba no coche, chamei a Garda Civil ou a policía, non sei, pasando esta situación. Pois non son unha chivata, non. Pois, non, que pode pasar o tren e leva... Pois ese exemplo, non? A mellor os meus fillos de mañana miran, isto non é chivarse, non é malo, é contalo. Din en inglés, stop, block, parao e contao. É importantísimo contalo. Que temos que facer se detectamos e pensamos que algún acoso, algún tipo de acoso escolar o detectamos dende o cole, dende a casa? Bueno, dende a casa, ir falar ao cole, falar co profesorado o antes posible, e logo, bueno, nos coles xa temos en Galicia un protocolo que temos unha serie de pasos que podemos seguir, vale? O podes descargar, o podes ler, que de repente, é dicir, o acoso escolar, se realmente pensades que é grave, é algo que necesita ser analizado xa de inmediato e que podes a facer algo. Non, pois, se vos din, non sei, pois dentro de 2 semanas temos o claustro e xa veremos. Non, xa veremos, non. É dicir, isto hai que facelo xa, tedes que exixir, de acordo? O mesmo que o profesorado, non sei cantos profes haber aquí, pero se vedes que na casa non se implican, da igual, é dicir, aquí estamos a defender o neno ou esa nena que está sufrindo ese acoso. Imos facer aquí unha serie de exercicios que vexo que non traballachedes moito hoxe. A ver se non me olvidei de nada por aquí. Teño de todo aquí atrás, pero... A ver, un voluntario, voluntaria, se non vou a dedo, xa sabedes como isto, como cole. Mira, alguén escapa xa, non sei se chamar aquela que se vai. Claro. Sí. A ver, que? Ninguna voluntaria, mira que coñezo algunha, É fácil. Teño que ir a dedo, veña. Por eso temos medo a sentarnos diante sempre, Só se sentan as autoridades, ninguén máis. Os demais todos para arriba, non me vai a coller. A ver, veña, bueno, colle este papel. Vale, creo que o arrugues, así como ese. Vale, moi ben, máis forte así. Vale, de acordo. E agora dille así algunha cousa fea. O papel? O papel. Pobriño. Non, pobriño non é unha cousa fea, non vales para nada. Dille aí. Sí, vale. Non, Alba, por Dios. non me sirve esta muller. Tens que dicirlle cousas feas. Feo. Máis cousas. Arrugado. Máis cousas. Viejo. Non vales para nada. Non vales para nada. Es un merda. Pobriño. Marica. Tal, tira o chan. Ai. Piso, non? Pisa. Máis, cas dúas. Porte aí, colle papel. Moi ben. Agora, Estiro. estira, abre. E comeza a dicirlle cousas bonitas. Que precioso. Eres precioso, Valenciño. vales moito, portaste moi ben. Máis. Moi guapo. Que guapo eres, que lindo, Inteligente. que inteligente eres. Co papel. Que non está igual. Que non está igual. Pois isto é unha actividade fantástica para enseñarle aos nosos fillos, aos alumnado, non está igual. É dicir, co acoso escolar, lamentablemente, pasa isto. É dicir, podemos arranxar a situación, pero moitas veces quedan cicatrices. E seguro que se cando chegades a casa pensades en algún caso, quedan cicatrices, non? Porque iso de, non, é que a mí, mira, pegábame de pequeno e nunca me pasou nada, aquí estou. A mí dábame e aquí estou. A mí insultábame e aquí non me pasou nada. Hoxe en día é que todo... Pois o mellor si pasa algo, o mellor se empezas a pensar si pasa algo, si están esas cicatrices. Vale, pois moi ben, moitas gracias. Outra actividade moi chula que me gustou é que un marco dunha porta e temos nun lado historical bullies, é dicir, como bullies matones na historia, dictadores e cosas así, e no outro lado héroes da historia, sempre homes e mulleres, e no centro di en que lado da historia queres estar. Aí podes traballar pois, sobre mulleres, sobre historia, é dicir, podes utilizar moitísimos proxectos. Outra que me gusta moito. Vale, imos empezar por esta fila. Vale, aquí tes unha manzana. Lle dis algo chungo, malo, e vas pasando para atrás, ou non, vale? E aquí cousas bonitas. Le dice unha cosa bonita a mazá e aí dis pasando. Un poquinho, veña. Hai que dicirlle cousas feas, moi feas, como papel. E hai cousas bonitas. Custa dicir cousas bonitas, cousas feas son máis rápido. Mira onde vai a mazanxa. Isto, a ver se temos que traballar outra cousa aquí. A das cousas feas a chegou arriba. Vale. Bueno, entón a unha destas mazás
lle dixemos cousas bonitas e a outra lle dixemos cousas pois malísimas, non? E aparentemente estas son das mazás esas que logo non saben a nada, verdad? Preciosas, pero non como as da casa, eh? Vale, pois que facemos con estas mazás? As abrimos. Mira. A mazá a que dixemos cousas bonitas e esta a mazá a que dixemos cousas feas. Pois coa cousa pasa o mesmo ás veces. No exterior non te das de conta porque estamos todos iguais. Non hai algo, non é como se hai violencia física, se non hai nada físico, se ciberbullying, o mellor por fora estamos igual, pero por dentro estamos pois, feitos polvo, como esta mazá. Logo temos lecturas, cada vez hai máis, é un poquinho cuestión de buscar, lecturas que nos axuden a traballar isto nos coles. A min esta utilicei na miña tese, encantoume, My Princess Boy, é sobre un neno que aparte está basada nun feito real, non? Bueno, que lle gustaba moito pois, ir con vestidos, levar xollas, xogar a iso. Logo este un libro, logo teño que se vos apetece logo botarlle unha ollada. Eu fixen, o capítulo 5 da miña tese foi un conto infantil. Este é sobre un neno, o que lle gustan as cousas que a sociedade considera como femininas, non? E o seu pai pois, non o leva nada ben, aínda que a súa irmá lle gustan as cousas masculinas, pero eso sí que mola, Este, por exemplo, é un libro que xa está escrito sobre infancia trans, que penso que é importante que teñamos material nos nosos coles e nas nosas casas para explicarlle aos nenos que é isto. Isto topeino tamén en internet, en Amazon. Amazon, tes de todo. Bully free zone, pero isto podemos facer na nosa casa ou podemos facer na escola. É dicir, colles un bote e cada día tes aí, pois, non sei, paliños, estos deseados, pois paliños con mensaxes. Entón, hoxe sacamos un, pois temos unha situación. Outra, temos que actuar, é dicir, facer teatro, dramatizar, que é fantástico, para a empatía, fantástico, non? Pois un neno que ven ao cole, ao instituto, e resulta que é un neno que ten pluma, é unha nena que é supermasculina, ou que sempre anda xogando fútbol, ou que viste este xeito. Como actuarías? Ou imos facer unha actuación, e cando se ponen na pel desas persoas é como mellor funcionan as cousas. As servilletas, isto xa o fago na miña casa, é super guai. Todos os días, mensaxes na merenda dos nosos fillos. Bueno, podría ser unha mensaxe, eu fago, se por exemplo tes algún fillo ou filla para que lle suba autoestima, pois ti vales, hai moitísimas mensaxes. É moi guai, chegar a túa merenda e que teñas un mensaxe da túa nai, do teu pai, que diga algo bonitiño. Sobre todo, algo, ao mellor, vos sobre ti, ou vos sobre os demais, ou unha frase bonita, ou un te amo, calquera cousa. Eu pensaba facer, respecto ao vídeo, o primeiro vídeo que foi máis forte, cando esa señora di, cando esa muller di, se eu penso que se pudiera dar 24 horas atrás, un día atrás, que lle diría, que faría? Eso é como que nunca facemos. Entón, se ti estiveras no despois, que non estamos casi, algúns ou mellor sí, pero a maioría non estamos, e podemos facelo. Que lle dirías ao teu fillo? Cantos nais e pais hai aquí? Vale, os que non son? Que non ten fillos? Vale, bueno, pois 50-50, non? Mais ou menos. Pois que vos parece, non sei como vamos de tempo, 5 minutiños ou así. Vou buscar unhas servilletas e unha frase que lle diríades a ese neno ou nena se tiverades esa oportunidade de un día antes, e pensade que a tedes, a maior parte da xente que está aquí tedes esa oportunidade, vale? Entón vou dar así unhas servilletiñas a túas filas, as de atrás, esas que nunca participan. Por aí, veña, pasade esta línea e esta, por exemplo. Vale, e esta, unha última ferramenta, mentre algún ides pensando, esta utilizou cos adolescentes, é un mapa de empatía. Alguén coñece os mapas de empatía? Non? Vale, é unha ferramenta que se utiliza nas empresas. Pois, por exemplo, eu teño unha empresa que vendemos zapatos online, entón fago un mapa de empatía e poño aquí o cliente e lle dou un nome, Teresa. Teresa que ten 40 anos. Entón, que pensa que sinte Teresa? Teresa pensa que xa non vai tanto frío e que non vai chover máis. Que ve que ninguén pon xa botas, que todo o mundo anda xa con
que se con sandalias, que dice, que hace, que fai. Entón, o que eu fago co alumnado co que traballo é que, ponemos isto en grande e con post-it imos rellenando todos estes ocos. Pero o que está no medio, lle poñemos un nome e un neno, unha nena que sufre algún tipo de acoso en base de xénero. Pois, poñemos Pepe, que ten 13 anos e ten moita pluma. Entón, a cousa... Que pensa a xente? Pois Pepe pensa que simplemente é amanerado e síntese fatal porque se meten con el. Que ve? Pois ve que todo o mundo se rí do seu xeito de falar, pero o seu xeito sempre falou así, non? Entón, eles van completando e por iso se chama mapa de empatía, porque teñen a ocasión de ponerse nos pés, na pel da outra persoa. E o mellor temos na clase algunha nena ou un neno agresor e de repente tócalle ponerse no papel da víctima, ou da víctima do agresor, ou todos de espectadores, e a verdade é que pensan moitísimo sobre iso. É dicir, non só me dicen Pepe, que pensa e xente, non, teñen que contarme, Pepe era un neno, pois que era desta forma, entón a xente lle decía tal, e van facendo toda esa historia, todo ese conto, e axudalle moitísimo, pois eso, a fomentar a empatía. Frases que non deberíamos dicir. Vale, imos a anotalas. Son cousas de nenos, chiquilladas, eso non é para tanto, non te metas. A veces, cando estaba eso nos coles, me decían, no, pero es que meus pais me dicen que se vexo algo, que corra, non me meta, eu que mire para outro lado. Entón lle dis, e se foras tío que estivera en esa situación, gustareche que os teus amigos corren para outro lado? Claro, é verdade que ao mellor, se hai unha agresión física, a ver, que non se meta no medio, pero pode contarle a alguén, pode gritar, pode chamar un adulto, sempre se pode facer algo, non? O correr a chamar a alguén que axude. Isto sempre ocurriu e nunca pasou nada, o que dicíamos antes, no pasado non pasou nada, sí, non pasou nada. Estas cousas fortalecen, curten o carácter de quen as padece. Curten, non? Se faisen máis, non creo e non quero que os meus fillos se fagan máis homes ou máis mulleres a través do acoso, eu teño claro. Sobre as víctimas, tamén faría algo, o mellor o merecía. Claro, que a pinta que tes, como non se va a meter contigo? Se vas así ao cole, non sei, tes moi pouco aguante, ou é a rariña, ela, como non lle vai dicir iso? Frases que non deberíamos dicir. A que non lle dixeron alguna vez, a que non lle deixaron alguna vez de lado? Pois é normal que deixen de lado, non é normal que lle deixen alguén de lado, non ten nada de normal. Estas frases o que fan é legitimar a violencia, nada máis. E logo, bueno, a posvención pois é un momento moi duro cando xa pasou algo que pode ter maior ou menor gravidade, pero tamén hai que traballar como se atopan o resto do alumnado, como se atopan os irmáns de esa neno ou nena que pasou ese acoso. Eu sempre digo eso, que, bueno, os nenos e as nenas son únicos e creo que o meu proxecto pois loite para conseguir eso.